Vou facer que todo se deteña. Si chega o Nadal e ti regresas, deixeite a mensaxe na botella. Poucas liñas pero todas certas. Sabes que deseso acariciarte, que ti peches os meus ollos con un bico ao vencer. Quero te cantar ao meu aire, teu lumiño prende as gañas de dormir moi preto del. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Si chega o Nadal, é o que estamos a escoitar, unha canción que vende publicar Diego Piñeiro, un bello coñecido da escena musical galega. Diego, que tal? Bo día. Hola, bo día. Bueno, antes de falar de como nace esta canción, fálanos de ti. Eu decía, un bello coñecido, efectivamente, de longa trayectoria en distintos grupos. Así, a modo de resumen, biografía, quen é Diego Piñeiro? Bueno, pues Diego Piñeiro é un músico coruñés, nacido no 80, nos anos 80, vamos. E que, bueno, dende pequeno, pues, sempre houve música na miña casa por parte do meu pai e do meu irmán maior. Picoume moito a curiosidade e nada, eu empecé coa guitarra eu soliño na casa con un libro que tiña o meu irmán maior de teoría e tal, e aí arranquei a aprender. Despois el me viu tocar un día e me dixo, hostis, pero ti como aprendiche? E dixen, pois aquí co libro este tes. E a raíz de aí, pois me levou unhas clases de guitarra e empecé a estudiar e ata hoxe que isto nunca se acaba de estudiar. Aí seguimos. Sí, porque o músico sempre está aprendendo, non? Innovando, e mesmo, eu diría, enriquecendo o seu propio estilo, non? Un músico que está pechado, pois é un músico morto no artístico, non? Sí, isto nunca se acaba de aprender. Mira, fíxate que eu na escola costábame aprobar, non me gustaba nada estudiar e me convertí nun estudiante eterno, porque vexo que vou estar estudiando toda a vida. De feito, fíxate, eu mesmo construín a miña propia casa, porque dixen, bueno, mira, se me aprendo o Sultan o Swing, aprendo a poñer o panel sándwich. Sí, está claro que sí. E empecé aí, así que... E xa vivo nela, así que tan mal non a fixen. Bueno, e como nace, si chega o Nadal? Por que sentiches a necesidade de escribir esta canción? Bueno, mira, fíxate, esta canción fala da miña cadeliña Púa, que xa lle fixera outra canción que se chama Miña Reina, pero cando ela faleceu, bueno, despois faleceu en outubro do 23, a escribín aí. Despois, bueno, pues fun producindo ata que a saquei ahora nestes días, vamos, ahora que chega o Nadal. Está publicada xa oficialmente, quero decir, está en plataformas, está en YouTube. Sí, podes encontrar en todas as plataformas, nas redes sociais tamén. Ajá. Un vídeo no que efectivamente a actriz é esa cadeleña da que falas, non? Non é ela no vídeo. Ela sale no outro vídeo que de outra canción que se chama Mi Reina. Ali sale ela. Neste vídeo salen os dous que teño agora, chamase Tori e Luni. E mira, fixen ese vídeo así porque, mira, eles para min son a Navidade, porque creo que este ano por primeira vez vou a celebrar a Navidade. Mira que sempre me encantou a Navidade, De feito, todos os anos fago unha canción da Navidade, un villancico, algo. Pero este ano creo que é o primeiro ano que vou a celebrar a Navidade
sabendo ben o que celebro, que é o nacemento dunha figura como Jesús, que foi un tipo que chegou aquí a axudarnos a recordar quenes somos, a despertar, e que o mundo non é como non sabemos como é o mundo. O mundo que vemos é o reflejo do mundo interior que temos. Porque, bueno, de feito, hai un vídeo que explica moi ben. Ti entras nunha calle, un arquitecto vai a ver edificios, un sociópata vai ver xente, un músico vai a ver guitarras. Bueno, igual non as hai, pero, bueno, pois vai un poquinho por aí a cousa. É correcto que dis, non? Estamos nun Nadal tan consumista, que si luces, que si agasallo e tal, que ás veces esquecemos que o Nadal. Tamén hai que decir que hai xente que non é crente, pero malia que non se xa crente ou católica practicante, eu creo que hai unanimidade en comprender que a figura de Jesucristo... Mira, eu non son católico nin son de ninguna religión. Eu isto é algo espiritual, de feito, cuidado que estase poñendo de moda o despertar espiritual, que ata saliu en Telecinco, bueno, imagínate. Entonces, estase poñendo de moda que a xuventude a que está poñendo de moda a día de hoxe todo este tema, e a xuventude sempre foi a que fai a revolución e a que pon as tendencias a moda e todo. Así que cuidado, que vai por aí a cousa. Insisto, creer ou non ser católico practicante ou non significa que un non poda admirar a figura de Jesucristo e o que él predicaba, que son conceptos moi aplicables, bueno, absolutamente aplicables ao século XXI. Decías... Totalmente, Sí, dime. Bueno, perdona, pero te dicía que fíjate que esas mensaxes de Jesús están a día de hoxe máis presentes que nunca. De feito, penso que a segunda venida de Jesús non era física, evidentemente, é espiritual. E está aí a mensaxe por todos lados, vamos. Bueno, ti vives o Nadal, faz unha canción de Nadal, non é a primeira. Parece que tamén está de moda ahora facer cancións de Nadal. Os artistas anímanse, non, a facer panxoliñas, cancións de Nadal. A veces é moi repetitivo escoitar sempre a mesma, cando estamos a nestas datas, o burrito sabanero, pues, en fin, soa 50.000 veces o día, pero sí que é verdade que os músicos de todos os estilos perden, non sei se decir, o complexo, non, de poder facer unha canción de Nadal. Pois sí, cada vez nos últimos anos, o que diste, cada vez se ve máis por todos lados. É verdade que, a ver, algúns sí que repetiron, os fixeron algunha versión xa existente, non? Pero penso que, jolín, que o espírito está aí. E xa non é o que decías antes, xa non é todo as luces e todo eso, que tamén é moi bonito, que, oye, as cousas como son. Pero, bueno, o importante, pois sabemos o que é, pois estar coa familia, cos amigos, coa xente coa que compartimos a vida. No meu caso, pois moito cos meus cans, porque con quen vivo, e que, bueno, tamén celebrarei coa familia, non? Pero, bueno. Hai moita xente que di, o Nadal está cheo de hipocresías, só a xente é solidaria en Nadal. Bueno, hai distintas lecturas, eu digo, bueno, si sirve tamén para ser solidario, para pensar que non todo o mundo pode vivir un Nadal cheo de felicidade, de abundancia, bueno, pues tamén está ben. Claro que eso non o podemos esquecer a 7 de xaneiro, non? Sería tamén unha reflexión a facer. Bueno, pues amigo Diego, foi grato falar contigo, pero creo que o máis grato vai ser escoitar agora si inteira esa canción de Si chega o Nadal. Preséntalle ti mesmo a audiencia de Radio Voz, preséntalla, veña. Bueno, pois nada, me atrevo moi ben. Pois nada, aquí tedes unha canción que fala simplemente do amor, porque o único que existe, ainda que non nos pareza, é o amor. E aquí pois esta letra a escribín, poden identificarse moita xente con ela. É verdad que fala, pois eso, da miña cadeliña Púa, e nada, que espero que vos guste, a compartades e a poñades no Nadal. Outra persoa que era tamén moi que era, en fin, moi seguida e que teña unha mensaxe moi
moi exemplar, por decirlo de un xeito, compuso un día en 1967 unha canción que se titulaba All You Need Is Love. Todo o que necesitamos é amor. Parece cursi, pero chico, que queres que che diga, isto sigue sendo vixente e actual. Quedámonos con esa mensaxe e coa tua canción. Diego, grazas. Gracias a ti. Hasta logo. Que todo se detenga. Si llega una dale, ti regresas. Dice te amenazas en la botella. Pocas líneas, pero todas ciertas. Sabes que deseso acariciarte, que te peches os meus ollos con un bico ao vencer. Quero te cantar ao meu aire, teu lumiño prende as gañas de dormir moi preto del. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Que ti veña es meu agasallo nestas festas. Quero estar contigo como César. Botoche de menos, miña reina. Sabes que deseso acariciarte, que te peches os meus ollos con un bico ao vencer. Quero te cantar ao meu aire, teu lumiño prende as gañas de dormir moi preto del. Sabes que non quero esquecerme do fermosa que é a vida cando estou